É para vostede, bueno, en xeral, un orgullo para Pontevedra que o presidente do goberno sexa dalí, sexa pontevedrés? Bueno, sinceramente non, porque eu creo que eu como pontevedrés faría políticas distintas, a mí me parece, pero xa de sempre, xa de sempre, non? É a única pontevedresismo que ten, pois é vir as vacacións, os touros, cousas que non me gustan, o baile del casino e alguna outra chorreiña máis por aí, pero eso non é o pontevedrés actual, vamos, para nada. Que é ser pontevedrés, xa para rematar? Pois non sei, pois é ser un galego que vive no Caribe galego.